Boas tardes, presidenta. En primeiro lugar, querría esbozar, non, como unha especie de enmenda ao que pola mañán ten explicitado o conselleiro de Facenda, non? Porque creemos, dende a Alternativa Galega de Esquerda, que hai algunhas das afirmacións que se teñen vertido neste hemiciclo que deben de ser desmentidas, non? A primeira de elas, señor conselleiro, non é certo que nos esteamos a recuperar da crise, todo o contrario. Vostede sabe, seguramente, mellor que a min, que son moitísimos os expertos que están indicando que estamos nunha nova crise internacional da que, ademais, non sabemos nin cal vai a ser o seu alcance, nin siquera como vai a ser o impacto que a mesma cause sobre todos e todas nos. Por tanto, supoño que vostede, que tanto lle gusta traballar cos datos macroeconómicos e coas realidades como fan no orzamento e deben de facer respecto do que acontece no mundo, sería convinte que nese frontispicio incorporasen tamén ese elemento dunha crise, insisto, que non sabemos nin podemos saber no día de hoxe como vai ser tamén no noso país. Por tanto, primeira falsidade que vostede reflectiu e afirmou neste hemiciclo. En segundo lugar, os parámetros que vostede sigue manexando en clave de creación de emprego son radicalmente falsos. Vostedes non solamente non crean emprego, senón que son trituradoras de demolición masiva de desemprego. E mesmo, se me permiten, vostede mesmamente falou pola mañán, como le van falando dende que iniciamos o debate orzamentario, que iban crear 18.000 postos de traballo. Claro, o que non din vostedes é que dende que gobernan destruíron 185.000. Van crear 18.000, destruíron 185.000 e exactamente no eido industrial destruíron 57.000. O sea que a cousa queda como se pode imaginar. Pero non solamente eso, é que vostedes o que non din ou non quixo falar de eso é da realidade deste país, da realidade da calidade de traballo que temos no noso país. Non quixo falar do que xa temos falado neste hemiciclo e é que temos menos poboación activa, que temos máis parados, que temos menos afiliacións a Seguridade Social, que temos salarios máis baixos, que temos 177.000 persoas en Galicia que non teñen ningún tipo de cobertura social, que temos 177.000 persoas en Galicia que perciben 2.000 euros brutos ao ano, que temos 123.000 persoas asalariadas, que é falar alto e claro, que perciben 7.000 euros ao ano. Estas son as fontes que se citaron pola mañá do mercado de traballo da Axencia Tributaria, supoño que a coñece. De isto non falou. Ni si Siquiera nos falou de que temos 131.000 persoas asalariadas que efectivamente perciben brutos 11.400 euros o ano. Non falou vostedes de que son realmente como unha tila social en Galicia. De eso non quixo falar. Do que si falan é duns orzamentos que siguen unha senda brutal que non só non vai servir para sair da crise, senón que vai consolidar a crise. E por que vai consolidar a crise? En primeiro lugar, porque non contemplan estes orzamentos a posibilidade de crearmos emprego. É irreal, señor conselleiro. E non solamente non o fais, non que ademais eu creo que teñen demasiada soberbia ou atacan directamente a este país cando, por exemplo, presume vostede en crítica non veladas, non directa, a Alternativa Galega de Esquerda, cando cuestionamos o centro de drones da Rozas e vostede moi ufano presume aquí de 55 millóns de euros, cando condena vostede a unha comarca canteira, pero en definitiva condena a este país pois a desprenderse dun sector como é o sector naval, que se para vostedes fora estratégico, hoxe si aceptarían a emenda de AGE e de outros grupos da oposición para podermos construir o dique flotante en Galicia. Certo e verdade que sabemos que van votar en contra desta emenda que proponemos neste texto, pero claro, tamén lle agradecemos que na semana pasada, por fin, o señor Aguilera do IGAPE, pois por fin a esta voceira xa lle contestou na Comisión de Industria que non van facer o dique flotante. E tamén nos contestou e recoñeceu a ese carácter fallido do plan Ferrol. Por lo menos quedanos claro que esa enmenda de Alternativa Galega non vai sair adiante. E teñen moita sorte os do Ministerio de Defensa que, grazas á colaboración inxente da Xunta de Galicia con 55 millóns de euros, pois imos ter efectivamente tecnoloxía militar para seguir matando en Siria, en Libia, en Afganistán e onde seña, en África, da igual. Para eso sí que imos ter tecnoloxía punteira. En segundo lugar, vostede dixo algunhas falsidades tamén, señor conselleiro. Chegou a afirmar que vostedes, primeiro, contraían
menos débeda que o resto das comunidades autónomas, cando vostede sabe que casi triplicaron, sin casi, triplicaron a débeda onde que checaron que o señor Feijóo é o presidente máis caro da historia, volvo a dicir, a razón de 10.000 millóns de euros, pero que vostede dixo na súa intervención que era unha débeda que lle criticábamos para paliar ou para desenvolver políticas contracíclicas, señor conselleiro. Vostede e a conselleira anterior, repase a intervención, chegan a recoñecer que contraen débeda para seguir pagando débeda, é dicir, que gaña a banca. Eso é o que pasa no noso país, que gaña a banca. Ese é o negocio, si, repasa a intervención, si quere, da señora Muñoz, que chegou a afirmar que contraían débeda para pagar salarios. Non llevo a dicir o que é eso, que o sabe vostede moi ben. Por tanto, é falso que teñan contraído 10.000 millóns, máis de 10.000 millóns de euros de débeda, o presidente máis caro da historia, para investimentos productivos, señor conselleiro. É falso. Contraen débeda para seguir pagando débeda, para esa gran banca, para ese capitalismo de amiguetes e esa economía financiera da que tanto, efectivamente, vostedes presumen. En eso voulle dar a razón. Nunha das súas afirmacións chegou a dicir que era Galicia a comunidade autónoma referencia, non quero mentir, tomei literalmente nota, no cumprimento do déficit público. Neso sí que é certo, señor conselleiro, son radicais na aplicación da doctrina de déficit cero. Neso, absolutamente, son capaces de deixar un regueiro de cadaleitos de seres humanos do noso país sin casa, sin poder darlle de comer aos seus fillos tres comidas diarias, como temos a anterior conselleira de Benestar, que nos ten informado, no seu informe, das 8.000 familias que teñen problemas nutracionais, pero nos dá igual, porque o máis importante para vostedes é cumplir co déficit cero e, efectivamente, coas leis de estabilidade e o marco ese europeo que é criminal, señor conselleiro. De iso sí que lle dou a razón, vostede aí non minte. Son maquinarias de xeración de injustizas, sin lugar a dúbida. Tamén dixo algunhas cousas que me gustaría deter nelas, non? Bueno, presumiu do que está acontecendo no mercado de traballo e non llevo a dicir xa o que se dixo. Mire, no conxunto do Estado español perdimos 45 millóns de horas traballadas, pero como se dixo, en Galicia perdimos o 20% de horas traballadas, co que demostramos isto que estamos afirmando dende AGE, que vivimos nunha auténtica economía da escravitude, e a escravitude se incorpora nas nóminas das persoas que teñen a posibilidade de acadar un posto de traballo, señor conselleiro. Claro que sí, o que está pasando é que están sustituindo traballos a tempo completo por traballos a tempo parcial, pero tan evidente como que, vamos, que son informes públicos e que vostede debe coñecer bastante mellor que a min. Por tanto, nas propostas que se fixo, pois, algunhas falsidades tamén. Vostedes siguen perrado nese plantexamento de que son os orzamentos realistas cando saben que non. Saben que despois do 20D, señor conselleiro, vamos ter un axuste, un novo axuste de máis de 10.000 millóns de euros. O sabe perfectamente, e sabe perfectamente que ese teito de gasto, aínda que vostedes sigan insistindo nel, se se aplica a normativa igual que dicta o señor Montoro para todo o mundo, vostedes van a poder só aplicar o 1,8% como día norma para o resto do Estado. Non, van facer un agasallo porque vostedes queren que seña así. Pois entón, a normativa que dicta o señor Montoro, insisto, dende logo é falsa. Outra falsidade, vostede dixo, volveu presumir, eu creo que erróneamente, porque xa sabe todo o mundo que non son solventes, que saen moi caros, que contraen débeda e ademais volveu a presumir de que non entraron no FLA. Señor conselleiro, non llevo a volver a repetir o que dixo Montoro de Galicia respecto a súa non entrada no FLA. Sabe o que dixo Montoro, non? Non llevo a volver a repetir. Soberbia. Non entraron no FLA por soberbia. De acordo? E costoulle os galegos e as galegas un pastizal a súa non entrada no FLA. Esta é a realidade. Non, entón o señor Montoro, o señor conselleiro, minte. E eu digo aquí, chámame a min, o señor ministro de Facenda, para decirme que diga aquí estas cousas. Non, está nos medios de comunicación e se non é certo, señor conselleiro, pues mire, desmíntao. Ben, e despois tamén afirmacións como que están diante, non, dunha política tributaria progresiva. Bueno, señor conselleiro, mire, o que están facendo vostedes é unha auténtica irresponsabilidade. Son orzamentos expansivos por un ano. Eu non sei se son electorais ou non, dá igual, porque aí fora, de verdade, que ninguén lles cree.
Ahora, si son expansivos, son tan só expansivos por un ano, que casualmente vai a ser o ano das eleccións autonómicas, casualmente. En segundo lugar, irresponsables, porque ese agasallo e esa rebaixa fiscal que fan é temeraria. Non se vai a aplicar neste exercicio, saben perfectamente, yo volvemos a dicir, será no ano 2017, e para aplicar esa rebaixa fiscal nun imposto directo como é o IRPF, a vindeira Xunta de Galicia, que será de esquerda, señor conselleiro, vai ter que aplicar a poda da tesoira. Esa é a súa maior irresponsabilidade. Por tanto, é outra falsidade que afirmaron neste hemiciclo. Non só teñen unha política progresiva en materia tributaria, non que son absolutamente regresivos. Nos condenaron con unha aplicación dun IBE masivo que paga tanto Pablo Isla ou Amancio Ortega, señor conselleiro, como un destas persoas asalariadas sin protección social. Os cueiros dos nenos e nenas deste país tributan o 21%, señor conselleiro. Eso é progresista. Por favor, non nos tome o pelo. Esta é a súa política tributaria. Ese recorte que fan, imolo pagar Juan Pueblo, con novos recortes. Por certo, plan de axuste tamén, que vai recollido en todos os preceptos da Lei de Orzamentos, para seguir podando aos funcionarios e funcionarias públicas. E se non é así, deixen de aplicar, de non aplicar a suspensión do artigo 19 do 5º Convenio Colectivo. Non insisto nas medidas dos funcionarios públicos. Por tanto, que fai a Alternativa Galega de Esquerda? Pois, efectivamente, efectivamente, movilizar recursos coa creación de novos impostos, que é posible e que é necesario. Claro que queremos unha vez máis subir os tramos máis altos do IRPF, por suposto, porque entendemos que as rendas salariais teñen que aportar máis ás arcas públicas, e aí movilizamos, tampouco é unha cantidade moi grande, 20 millóns de euros. Hai outras propostas que incrementan esta cantidade, 20 millóns de euros. Queremos tamén que haxa impostos autonómicos sobre o dano ambiental, que nos ciframos en 52 millóns de euros en varias partidas. É posible, señor conselleiro, igual estamos erradas, igual non o facemos tamén, pero é posible, si queren, facelo. Pedimos tamén impostos que graven as grandes superficies comerciais, que graven os pisos baleiros, impostos efectivamente que teñen que ver coa loita de contrafraude fiscal, impostos que teñen que ver justamente con incrementos por minoracións de outros beneficios fiscais. E que queremos facer? Pois nos fundamentalmente actuamos en tres vías. Cales son as tres vías? Pois sanidade, servicios, política de benestar, ensino e tamén novas creacións. Por exemplo, propoñemos, e creemos que é unha iniciativa moi interesante, en eso sería convinte que mirasen para Andalucía, pois a creación dun ente que seña a Compañía Galega de Transporte Público. Aí podían copiar a Andalucía. E consignamos 7 millóns de euros. É posible, é real, o están levando adiante en Andalucía, pero movilizamos 70 millóns de euros para a sanidade. Vostedes incrementan 70 millóns para pagar o canon do novo hospital de Vigo. Nos queremos 10 millóns de euros, que tampouco é moito, para rescindir o contrato privatizado do hospital de Vigo. Queremos facer novos centros de saúde. Queremos facer, que están desglosados como coñece, centros de alta resolución. Queremos tamén que se amplíe o hospital de Montecelo en Pontevedra e non se acuda a facer a outra vía do Monte Carrasco, na que están vostedes moi interesados en Pontevedra. Queremos mellorar os planes de directores en varias áreas sanitarias. Queremos tamén que se consigne, como facemos nós, partidas para sustitucións necesarias de persoal, absolutamente necesarias. Tamén facemos isto en materia de educación, materias para persoal, creación de novos centros, tamén centros de investigación no rural, imprescindibles, partidas por 3 millóns de euros para mellorar a gratuidade de libros de textos, para mellorar as meriendas escolares, para aperturas de comedores no verán. Que competencia autonómica, señor conselleiro. Non é dos alcaldes das cidades rebeldes, é desta casa, do Parlamento e da Xunta de Galicia. Queremos justamente que se mellore o transporte escolar. Queremos máis recursos para ecocomedores, para que comamos os nenos e nenas produtos locais, e non o que está pasando coa privatización de comedores escolares. Queremos un plan de detección de carencias alimentarias. Queremos un programa de 2 millóns de euros para a diversidade no ensino. E queremos tamén partidas que son imprescindibles, por exemplo, para a autosuficiencia enerxética, para o asesoramento
agroforestal. Non podemos fixar poboación no rural se non facemos isto, señor consellero. Pulamos por 10 millóns de euros, justamente para non abandonar o rural. Queremos tamén ese seguro de mar que nos piden os mariscadores, que está defendendo o compañero Juan Fajardo, para cando haxa toxinas, para cando non podan ir a mariscar, pois un seguro que nos fixamos en 10 millóns de euros. Queremos, xa lle falei, dique flotante, señor consellero, xa me quedou claro, señor Javier Aguilera dixo que non, polo menos sabemos algo. Queremos partidas para sonamento das rías, queremos que desfagan a barbaridade que fixeron en Ferrol con a Edar en Cabo Prioriño. Voy a ir rematando. Queremos un programa de salario social en 42 millóns de euros, queremos unha partida que incorporamos, sería interesante que admitiran, de 20 millóns de euros para fomento do autoconsumo eléctrico. En definitiva, señor consellero, temos alternativa, pero mire, o importante non é xa se temos ou non temos alternativa, o importante é que deste debate a vostedes dalles exactamente igual. Importalles un rábano, dalles igual. Do contrario, algunha das medidas de Alternativa Galega de Esquerda, igual que algunha das medidas do resto de grupos da oposición, deberían, cando menos, ser estimadas, porque, insisto, tan tolos e tolas non estamos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz.